temos que falar de seguridade. Seguridade despois de distintas actuacións que levou a cabo o Porto, que vos detallarán a continuación, pero que supón que despois do temporal xa teñamos todo habilitado para que aqueles que desexen visitar CIES pois poidan facelo. Pero non só iso, sino que sabedes que si por algo loitamos é porque sexa compatible o disfrute das persoas, a seguridade, pero tamén a nosa biodiversidade. De aí que no día de hoxe imos a proceder á plantación de camariñas. Sabedes que pois, é unha especie autóctona nosa, das dunas, e aquí sentímonos moi orgullosos porque a nivel mundial, despois de unha investigación na cal colaborou tamén a Universidade de Vigo, pero con un traballo importantísimo por parte do Parque Nacional, fomos quen de facer reproducións, incluso tamén in vitro, e reproducir aquí mesmo, no propio parque, a través de hormonas e distintos ámbitos que foron levando a cabo de proba-error, pero que agora mesmo a xerminación é moita. Pero, ao mesmo tempo, sí que tamén imos facer valoración das primeiras que se presentaron e ao longo deste ano pois a supervivencia é dun 80%. Por lo tanto, a biodiversidade é primordial, a seguridade sin dúbida, e xunto con isto, de cara á temporada estival, tamén procederemos á licitación do que é a pasarela que vemos ao fondo, a pasarela de Rodas, con unha inversión de máis de 155.000 euros. Por lo tanto, é importante presumir do noso Parque Nacional, é importante presumir de CIES, pero por outro lado tamén temos que saber o esforzo que está facendo en este caso o Porto xunto coa Consellería de Medio Ambiente e a través de proxectos como é o LIFE, no cal levamos xa invertidos máis de 3 millóns de euros